Podemos. Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa na que queremos dar conta da reunión que vimos de celebrar a Xunta de Portavoces e na que tomamos como principal acordo pois a constituir a orde do día do primeiro pleno deste novo período de sesións, pero antes de entrar en materia, eu quixera aproveitar para trasladar en nome do Grupo Parlamentario Popular, de todo o Partido Popular, o noso pésame, as nosas condolencias ás familias dos máis de 40 falecidos ata o momento no accidente ferroviario tristemente acontecido no concello de Adamuz este domingo e desexar, por suposto, unha pronta recuperación a todos os feridos nese lamentable sinistro, non? E tamén pois trasladar a nosa gratitude, o noso agradecemento pois a todos os membros do operativo de emerxencia que están traballando para recuperar a normalidade o antes posible, para recuperar tamén os corpos e que as familias poidan pois descansar despois de coñecer cal é o estado de todas as persoas que formaban parte dese convoi, polo tanto, pois agradecer tanto a sanitarios, a policía, aos equipos de emerxencia, aos traballadores da DIF, aos veciños da Adamuz, que creo que tuveron un comportamento que nos recordou moito, verdade? O que tuveron outros veciños galegos noutro accidente ferroviario de triste recordo para todos. A todos eles o noso agradecemento e ás familias desexarlle unha pronta recuperación da dor persoal que están pasando e o galla tamén aos feridos pois dos danos que puderan ter sufrido neste accidente. E pasando xa ao desenvolvemento do pleno, logo da renuncia presentada a súa acta de deputada pola nosa compañeira Etel Vázquez, o primeiro punto da orde do día da vindeira sesión será a xura por mesa da nova deputada do Grupo Popular pola provincia da Coruña. Falamos de Nazaret Cendán, licenciada en Dereito pola Universidade de Coruña. Nazaret Cendán é diplomada en Estudos Avanzados en Dereito Bancario por esa mesma universidade e foi concelleira no Concello de Coruña entre os anos 2019 e 2023 e na actualidade traballaba como asesora na Consellería do Mar da Xunta de Galicia. E a renuncia realizada por Etel Vázquez deixou tamén vacante o seu posto de secretaria na Mesa do Parlamento de Galicia e deste xeito, pois o Pleno vai continuar coa votación para a elección do novo secretario da Mesa, posto para que, dende o Grupo Popular, propoñemos ao actual viceportavoz e presidente da Comisión Primeira, Julio García Comesaña. Coñecido por todos, licenciado en Ciencias Físicas pola Universidade de Santiago de Compostela. García Comesaña ten a especialidade sanitaria en Radiofísica Hospitalaria, así como máster de Administración Sanitaria pola Escola Nacional de Sanidade. Como é coñecido por todos, foi conselleiro de Sanidade da Xunta de Galicia dende setembro de 2020 ata abril de 2024. Con anterioridade, en marzo do 2017, foi nomeado xerente da Sanitaria de Ourense, Verín e Barco de Valdeorras, cargo que ocupou ata setembro de 2019, cando pasou a ocupar a xerencia da área sanitaria de Vigo. Estamos diante dun pleno que vai ter un pouco de todo e, como non, tamén terá o debate para a súa aprobación do proxecto de Lei do Clima de Galicia, unha norma coa que nos situaremos como a primeira comunidade autónoma en fixar por lei o reto da neutralidade climática. Ese é o ambicioso obxectivo desta nova lei, conseguir o equilibrio entre as emisións de gases de efecto invernadoiro e as absorcións en 2040, 10 anos antes do prazo establecido pola Unión Europea. Para iso, a través desta lei, se dota a comunidade galega das ferramentas, dos órganos, dos instrumentos necesarios para garantir esa neutralidade climática acompañada dunha transición ecolóxica xusta, sostible e xeradora de emprego verde. Entre as medidas que se inclúen nesta nova lei, eu quixera destacar a regulación da contratación pública verde, que integrará de forma progresiva criterios climáticos nos contratos do sector público ou autonómico, ou a implantación de medidas fiscais que incentiven ao sector privado para ser partícipe na consecución dos obxectivos en materia de cambio climático. O seguinte punto, na orde do día da sesión plenaria será a comparecencia do conselleiro de Facenda e Administración Pública para dar conta do último Consello de Política Fiscal e Financiera celebrado o pasado 14 de xaneiro, en o que o Goberno de Pedro Sánchez puxo en riba da mesa o acordo acadado cos independentistas cataláns en materia de financiación autonómica.
Un modelo no que a Galicia lle corresponde a cifra que podemos calificar de irrisoria de 587 millóns de euros dun total de case 21.000 millóns que se reparten entre todas as comunidades autónomas. Unha cifra coa que pasamos a estar financiados moi por debaixo da media, algo que os galegos xa anunciamos que non íamos a aceptar porque Galicia precisa recursos adicionais nas mesmas condicións que as demais comunidades autónomas para financiar o incremento dos custos da sanidade, da educación ou da dependencia. Xa dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai defender neste pleno dúas iniciativas de suma importancia para o futuro do noso sector agrogandeiro e tamén para a prestación dun servicio sanitario acorde coas necesidades de todos os galegos. En primeiro lugar, exiximos ao Goberno de España, nas negociacións que se están a levar a cabo na nova política agraria común no marco da Unión Europea, que rexeite calquera proposta que implique unha reducción sustancial dos fondos europeos destinados ao sector agrícola e gandeiro no próximo marco financeiro plurianual 2028-2034. En concreto, pedimos que se manteña un orzamento específico e suficiente, con recursos equivalentes e homologables á actual PAC e aos fondos FEAGA e FEADER, de forma que se garanta a competitividade, a modernización e a viabilidade a futuro do sector agrogandeiro galego. Sen esquecernos de algo que consideramos esencial, que o Goberno de España active mecanismos de interlocución permanentes coas comunidades autónomas e coas organizacións profesionais agrarias, de xeito que se informe puntualmente do estado das negociacións, se recollan as súas achegas e se alinee a oposición de Galicia e de España coas necesidades reais do sector. A segunda das nosas proposicións non de lei tamén demanda ao Goberno de Pedro Sánchez que teña en conta as comunidades autónomas, neste caso, no relativo á reforma do Estatuto Marco do Persoal Estatutario dos Servicios de Saúde, no que consideramos imprescindible que esta modificación se realice co consenso e participación efectiva das comunidades autónomas e dos sectores profesionais implicados. Así mesmo, pedimos que as modificacións deste Estatuto Marco contribúan a dar resposta ao déficit dos profesionais sanitarios, especialmente na atención primaria e nos postos de difícil cobertura. En definitiva, a reforma do Estatuto Marco non pode, non debería converterse nun elemento de confrontación política nin nun catálogo de medidas illadas, senón que debería centrarse en ofrecer solucións reais a estes retos que compartimos todas as comunidades, e sempre tendo en conta a opinión desas comunidades autónomas que son as competentes na organización e na prestación dos servicios sanitarios. E xa para rematar, o Grupo Popular incorporou na orde do Pleno 3 preguntas ao Goberno galego. A primeira delas ten que ver co recente acordo asinado entre a Unión Europea e Mercosur e queremos saber como ten previsto defender a Xunta de Galicia os intereses do sector primario galego no novo escenario económico surdido tras a asinatura deste acordo. A segunda está relacionada co ámbito da vivenda e a posta en marcha do Plan Casa 47 por parte do Goberno de Pedro Sánchez e a súa implantación no caso concreto da cidade de Vigo. Dase o paradoxo de que o prezo indicado por Casa 47 para Vigo estará 1,40 puntos por enriba do prezo medio que se extrae das fianzas depositadas ante o Instituto Galego de Vivenda solo. Ao tempo que, segundo as bases deste plan estatal, para acceder a unha vivenda compre dispoñer de 1.330 euros mensuais netos como mínimo. E diante desta situación, pois queremos saber a valoración do Goberno galego sobre este programa de vivenda estatal que pon a disposición dos cidadáns vivendas a prezo superior á media do prezo libre na cidade de Vigo. E para rematar, preguntaremos ao Goberno galego sobre os traballos que se están a desenvolver para a renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, no que se leva traballando varios meses da man de máis de 100 profesionais de diferentes ámbitos e logo de escoitar a todos os grupos parlamentarios. Iso sería o que temos que decir en relación a estas cuestións e a conformación da orde do día. E, por último, antes de poñerme a vosa disposición, manifestar a nosa sorpresa, porque hoxe os socialistas galegos non tiveran aproveitado esta habitual rolda de prensa pois para informar, non, sobre esa admisión a trámite por parte de Ferraz dunha acusación contra o seu secretario xeral, o señor Gómez Besteiro, e contra a súa secretaria, a señora Méndez.
Entonces, en fin, sorprende que se renuncie a unha cuestión que é habitual, máis despois de dar onte unha rolda de prensa, e hoxe se renuncie a esta oportunidade para informar sobre un asunto que supoño será de interés dos galegos. Pola miña banda, máis nada, poñerme a vosa disposición e se hai algunha cuestión que consideredes de interés, pois podedela formular, como sempre, con total liberdade. Bueno, xa valoraremos nese momento en función de como vayan avanzando as circunstancias de todo este asunto tan desagradable. En todo caso, as prioridades para este pleno xa as fixei e, como poden vostedes comprobar, creemos que neste momento o prioritario é atender problemas que afectan directamente a cuestións, en fin, relacionadas cos servicios públicos que reciben os cidadáns, entre eles algo tan importante como se van a financiar eses servicios públicos no futuro despois da lamentable oferta trasladada pola ministra de Facenda. Algunha cuestión máis? Non? Pois moitísimas gracias e vémonos no pleno xa.